Sabías que hai xente con fobios en Vigos á comida ou ao color amarelo? O 9% da poboación ten algún tipo de fobia. Por que se producen? Cales son as máis frecuentes? Fobiómetro. Hoxe no termómetro. 1:15 do mediodía, aquí seguimos no termómetro. Que fobia terán os nosos colaboradores? Que tal, Manel, Gloria? Moi bons días. Eu teño días. María, Inma, como estades? Que tal, bo día? Bueno, pois sobre isto pomos hoxe o termómetro porque cada vez temos un catálogo máis variado, Bernardo. A audiencia vais a sorprender, Rocío, porque hainas ben curiosas. Falamos de fobias curiosas por todo o mundo. Hai catalogadas unhas 470 fobias diferentes en todo o planeta, pero este pánico, as situacións cotiás, chega a afectar as persoas. Hai xente que ten medo, ollo, o queixo. Medo a velo ou a estar preto do queixo. Chámase turofobia, vale? A xantofobia é a fobia á cor amarela. Afecta as relacións se alguén leva unha peza de roupa desa cor e a persoa con esa fobia ve esa peza de cor amarela. Ollo con esta, crometofobia, medo aos cartos, tanto as moedas como os billetes. Hai quen ten tamén medo á chuvia, chámase ombrotofobia. Só o olor dalle medo, pero as pingas atérranlles as persoas con esta fobia. O medo a namorarse chámase filofobia, adoita aparecer tras un problema amoroso. A cacofobia é o medo a ser feo ou fea. Eu teño esta. Ou tamén medo ás cousas feas. A nomofobia é o medo a estar sen conexión ao teléfono, pero temos máis. A chionofobia é o medo á neve. A pogonofobia é o medo ás barbas e a ergofobia é o medo ao traballo. Tamén a teño. Estou cheo de fobias. O medo a ocupar cargos de responsabilidade. E hai máis que poden chamar moito a atención. Por exemplo, unha que tratamos aquí no programa, no termómetro, non sei se lembrarán, a fobia, ollo, as barrigas das mulleres embarazadas. A ver, a orixe desta fobia reside de que cando era pequeno, pois dixeronme que hai que ter moito cuidado coas barrigas das embarazadas porque son moi frágiles. Un día metíme nun ascensor no hospital e saíron unhas embarazadas dunha sala e se meteron comigo no ascensor e cando cheguei ao último piso saíron todas e eu non puiden sair do ascensor. Estaba cun mareo terrible. Os pelos de punta se me pon agora mesmo, se me poño a recordar. Claro, é que estas fobias, pois igual a calquera de nós podenos facer gracia, pero escoitaban ese relato, ese rapaz con fobias embarazadas que o pasaba realmente mal. E temos a comunicación co outro rapaz que se chama Luís Buitrón. Que tal, Luís? Moi bons días. Que no teu caso, Luís, dixérome que tes fobia aos buratos. É así, Luís? Sí, máis ou menos. Bueno, a miña fobia... De feito, a pantalla están saindo imaxes e me está molestando non mires, bastante. ti concéntrate no discurso. Chámase tripofobia, basicamente como cando ves unha agrupación de formas xeométricas ou aguxeiros, no meu caso, que non ves que hai no outro lado, a min xerame moitísima angustia e se é moi continuada a imaxe pode chegar a xerarme náuseas. Buah, pero que tipo de buratos, Luís? As imaxes mesmamente que sacachedes ali nunha man que hai unha reacción alérxica e hai unha concentración de Unha colmea, creo que saía. Sí, mismamente, unha colmea, sí. Pero sobre todo, fregadero no da casa, o fregadero, por exemplo, que ten buratos, cando fregas os platos? Cando descubrín que tiña esta fobia, ao principio sí que xerábame esa angustia a base do día a día. A miña cabeza interiorizou que é un fregadeiro que non pasa nada, pero sí que ao principio foi algo complicado. E na ducha, por exemplo, que tamén hai buratos no sumidoiro? O mesmo que co fregadeiro. A base de interiorizarlo, tampouco miro para aí. Por exemplo, na ducha que teño agora no meu piso, pois non ten aguxeiros, é como unha tapa de metal, entón non teño problema. Claro, porque para este tipo de situacións entendo que che xeran non moita angustia, é dicir, vais a un hotel, non? E atopaste que no baño hai ese burato, e cal é a túa reacción?
A día de hoxe, bueno, simplemente non miro para aí, pero fai uns anos sí que pode haberme será un perigo a esvalarme na ducha porque se quedaba mirando e daba un mareo ou algo dese estilo. Claro, insistes moito no mareo. Que síntomas físicos che dá pois atoparte iso, cunha colmea, con estes buratos? Non sei se os embigos tamén che xeran un pouco de ansiedade. Non, os embigos non, porque ao fin e ao cabo non ten ese patrón característico das imaxes que mostrachedes. Pero xérame ao principio unha angustia que non podo miralo e logo sinto moito malestar no corpo. O sea, suor, mareo, non? Sí, pode chegar a eso. Sí, quédome mirando. Non sei se vives só, en fin, isto como te afecta no día a día, non? Na convivencia contigo, a xente o entende, como se acostuman? A ver, non é algo que fale ca xente, de feito, as cousas que son así como cotidianas, como dixen antes, as he interiorizado. Por exemplo, teño aquí unha silla na miña habitación que ten os buratos, pero claro, al pasar a luz e haber interiorizado esa situación cotidiana, pois non me enxera esa angustia. Sí que só teñer a silla tapada con cousas, por se de noite espertome e vexo o patrón a escuras, pois sí que podía xerarme algo de angustia, pero non E por último, me... Luís, non sei se pediches algunha vez axuda, porque moitas veces os psicólogos din que estas fobias teñen como orixe algo traumático, non? Algo que nos pasa e a partir de aí desenrolamos, non? Esta fobia. A ti pasouche algo que ti digas, pois a partir de aí comecei a ter esta fobia aos buratos? Non, así non teño así nada característico, simplemente hai como 9 anos, de feito busquei outro día o vídeo para saber cando foi, 9 anos, estaba navegando na rede e saiu un vídeo dun youtuber inglés que puxo a imaxe en portada e empecé a sentirme moi mal. Nunca había visto algo así, empecé a sentirme moi mal. E a raíz de ver ese vídeo, que non o din terminado, Pero que había nese comezou a vídeo? xerarme a fobia. Imaxes, o señor explicando que era a fobia e moitas imaxes. E eu non din acabou o vídeo. E a partir de aí sí que empezou a pasarme o do sumideiro que a día de hoxe interiorizei. Fíxate que curioso. Pois nada, Luís, grazas por compartir co termómetro pois esta experiencia que seguro que hai moita xente que che escoita e bueno, pois igual ten a mesma experiencia. Unha aperta.